e cun marco de traballo que nos garantice que o plan vai camiñando na línea que a Consellería pretende e que ademais axusta a realidade do noso Concello, non? Porque eu xa o dixen sempre, o sigo dicindo, a Estrada o que temos que facer é presentar un documento que sea bo para a Estrada, que lle encaixe esta infraestructura, nos vai a poñer no que é o abastecemento de agua en unha situación boa, ainda quedan moitas parroquias tamén por dar ese servicio, pero nunha situación boa, e tamén debemos de centrar os esforzos no que son os saneamentos, non? Eu creo que as infraestructuras nos rurais son fundamentais e a traída de agua. O sábado foi notable, pero o día do domingo foi cando máis xente se acercou ao recinto feiral e xa ao longo da mañán xa detectamos que a afluencia era considerable. Foi moito maior que en edicións anteriores e pola semana vaise mantendo e esperamos que para o fin de semana tamén sea unha afluencia importante. Os expositores de momento están contentos, están realizando... O Sindicato Unións Agrarias está a organizar unha xornada sobre elaboración de sidra que terá lugar na Estrada o vindeiro sábado 17 de setembro. A iniciativa pretende atender a incipiente aparición de produtores de sidra nesta comarca. Empezamos o baile ás 19 horas, é a elección das misas. Eu vou participar, aunque participei moitas veces, xa fun Miss Estrada, Miss Galleta, Miss Fotogénica, fun Miss de todo. Que queira, hai que ter 60 anos. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.